Bueno, pois bos días, benvidos a todos á disputa deste campeonato de Galicia para as categorías base do noso deporte, sub-10, sub-12, sub-14, que imos a desenvolver aquí novamente nesta instalación que foi sede fai ben pouco dese fantástico campeonato de España que pudemos disfrutar todos e todas a través bueno, dos que tiveron a sorte de estar aquí ou ben a través dos que o poidestes seguir a través das distintas canles. Pues bueno, podemos disfrutar dese campeonato. Hoxe novamente volvemos aquí, a esta mesma instalación para seguir disfrutando de estas categorías base do noso deporte, como dicíamos, en a que, bueno, pois acabamos de comezar fai apenas unhos intres con esa proba, esa primeira serie dos 50 metros, onde tamén, paralelamente á mesma, estamos presenciando os concursos de longitude e tamén o concurso de altura. Cabe salientar que, bueno, por o número de participantes, este é un dos campeonatos máis numerosos, tamén, creo, é unha opinión persoal, un dos máis fermosos de presenciar, a vida conta de que, bueno, son as categorías máis inferiores do noso deporte. Para moitos dos participantes é unha das súas primeiras experiencias e, bueno, pasa, insisto, por ser unha competición fermosa donde todos queren competir, todos queren facer o mellor posible. Indudablemente esas ansias de facelo ben pois se contaxanse tanto as bancadas como os que estemos a sorte de estar hoxe aquí presentes disfrutando deste campeonato. Vemos aí a saída desa segunda serie que tamén arrinca. Insistimos que hai moitísima participación, hai moitísimos atletas participantes, prácticamente a grande parte dos clubes galegos están aquí hoxe sendo representados por estos xovencísimos atletas nunha xornada festiva, unha xornada competitiva e tamén unha xornada deportiva onde esos xestos de deportividade son habituais presenciar entre estos xovencísimos atletas, donde indudablemente pois bueno, esa capacidade para competir e esa capacidade para dar o máximo de sí, pois ben parella sempre desos bueno, xestos de amizade, de deportividade que tanto nos gusta presenciar e dos que, bueno, pois engrandecen, se cabe todavía máis o noso fermoso deporte. Bueno, pois seguimos con esas probas, seguimos con esas carreiras. Nova serie, nova carreira, onde iremos comentando ao longo da xornada, ao longo da xornada de mañán e de tarde, pois os distintos aconteceres que herede si este campeonato.
cambie, ¿vale?